Automatic web surfing robot that keeps track of chains to web page that are important to you. Queridos irmáns, estamos hoxe aquí congregados para dicirlle ao mundo que non só de fútbol vivo o home. Hai cosas moito máis importantes, como por exemplo defender a nosa identidade como galegos, creer en nós mesmos e rexeitar estereotipos yanquis. Chúsalle duro e ponlle corazón. Escoita, compañeiro. Nos decimos as verdades para ben ou para mal. Se lles foden os compadres non nos van facer calar. Agora somos europeos, agora somos capital, por iso temos a supertaxa e a reconversión naval. A nosa leite francesa. Tamén no hai en Porto Novo e de Marrocos nos mandan. Se os